Benvidos a Fora de Campo. Eu son Quimera e hoxe vou vos falar do raccord, ou a continuidade. Moitas veces pensamos que facer unha curta é algo sinxelo, pero non. Hai moitos detalles a ter en conta, e uns deles son as regras de continuidade, que son super necesarias para que o espectador non se perda. Numeremos algunhas. A máis sinxela é a de lembrar todo o que hai en cada escena e reproducilo na seguinte. Se hai unha cesta de froita, ten que seguir aí. Ao igual que se unha personaxe ten un vestido azul nunha parte, non pode cambiar de súpeto na seguinte. Ademais disto, tamén hai que lembrar colocalos no sitio onde estaban, para que non semelle que aparece de repente. Non nos podemos olvidar tampouco de que as personaxes tamén deben actuar coa mesma expresividade e voz. Esas serán as máis sinxelas, pero que de todas maneiras hai que ter en conta. Vayamos agora cunhas máis complicadas. A iluminación tamén debe ser constante, ao igual que o son. Tamén o movemento da cámara debe continuar no seguinte plano. E finalmente, o máis importante, do que a xente non adoita lembrar, a mirada. Hai que saber exactamente onde están mirando os personaxes e colocar a persoa ou obxecto que miran nese punto exacto para que teña sentido. Con isto chegamos ao temible salto de eixo, un erro que ocorre por non facer ben a continuidade das miradas. Imaginemos que hai unha liña imaginaria entre estas dúas personaxes. Se colocamos a primeira cámara aquí, a seguinte non pode pasar ao lado contrario desa liña imaginaria, porque senón será confuso para o espectador. Existen varias técnicas por si se quere atravesar esa liña sen resultar confuso. Se queredes que falemos diso noutro vídeo, non dubidedes en pedilo. E vos? Atopastes algún erro de raccord nalgúnha película? Deixádenolo en comentarios. Abur!